Neste vídeo imos aprender como facer a trenza que se usa neste sombreiro. O primeiro que se require son dúas pallas, normalmente de trigo ou centeo, como estas de aquí. Deste xeito cruzamos unha palla en forma de V sobre a outra, que levamos ao medio ata este pico de frecha, que será a nosa posición de referencia. Acto seguido doblamos de dereita a esquerda, unha vez para que colla forma e despois pasando o extremo por riba do seguinte e por debaixo dos outros dous. Así, repetimos unha segunda volta, chegando á posición de referencia pola esquerda. Neste punto sería preciso repetir o procedimento cara á dereita, chegando de novo á referencia e seguindo co trenzado ata que haxa que empatar outra palla que se coloca no lugar da anterior previo a continuar. Coa nosa trenza lista, só sería necesario recortar os extremos saíntes. Para facer o reviricoque ou empese, o proceso é idéntico, non sendo que cando toque ir de esquerda a dereita, ou viceversa, primeiro hai que voltealo e despois trenzalo nese sentido. Logo de ter dado as viraxes que consideremos, cómpre continuar tecendo un cordón recto sobre o que coseríamos o sombreiro. Con isto, xa só quedarían 20 brazadas máis de trenza para rematarmos co noso chapeu.